parón, os vai, os volven outra vez as rúas. Nas dúas edicións anteriores se fixera o concurso de xeito virtual. Este ano, pois, a petición de todos os participantes das asociacións e das AMPAs, de asociacións culturais, e todos os bueno, as entidades que participan en esta festa, se decidiu facelos presencialmente, recuperar tamén a feira de produtos artesanais que organiza a EVA en colaboración co concello. Volvemos outra vez coa programación convencional. Teremos feira, teremos música, teremos baile, e teremos tamén actividades para o público infantil e familiar, e como non, pois, o concurso dos maios, para o cal repartiremos 2.000 euros en premios. Polo tanto, que ninguén quede sin animarse, porque, home, hai a posibilidade de gañar uns cartiños, que sobre todo as AMPAs e as asociacións que levan en parón estes case, bueno, dous anos e pico, pois venlle moi ben, pois primeiro socializar, sair á rúa, festexar, e despois, como non, pois eses cartiños para poder seguir realizando as súas actividades. As inscripcións empezan hoxe, hoxe día 4, e rematarían o día 28 de abril. As inscripcións poden facelas presencialmente na EVA, aquel que o desese. Nada, é cuestión de cubrir aí, pois, catro datos para poder optar a eses premios. E pouco máis. Este ano pois a actividade musical e de baile corre a cargo de Os Corigantes, que son unha asociación de Ponte Caldelas que leva varios anos realizando e recuperando a música e o baile tradicional. Son un grupo moi numeroso, xa tiñamos previsto traelos en ese maio, os maios do 2020, pero a pandemia foi retrasando, e agora, pois, cumprimos ese compromiso que adquirimos con eles xa.